tecidos que damos esta igrexa, sobre todo para os pilares, unha igrexa onde vivimos tantas cousas importantes aquí no noso día a día, ver tantas caras amigas, tanta xente importante da nosa cultura, do país, aquí reunidos en torno ao homenaxe que hoxe nos facer ao veciño dos Vilares. Eu vou comenzar así, unha copla. Cando me vai arrancando, hei levar unha emisora, que ali hei de ter máis tempo para falar coa familia toda. A autora desta copla, Josefa Cabado López, da Requecha do Cambio, foi o sábado pasado do Cambio e deixounos o seu recordo dunha trobeira que espallou literatura oral polo país. Josefa, por parte materna, procedía dos Vilares. A súa nai Dolores era irmá de Xosé Oxastre da Fonte e de Pedro Farrapeiro, un trapeiro moi coñecido aquí da parroquia. E era a curma do canteiro Gregorio do Peroleiro de Novara, avó materno de Raúl Río, a persoa que hoxe homenaxeamos. Deixounos Josefa coplas para os dos Vilares. Josefa, para que non conhecemos, era unha muller moi divertida. E os dos Vilares deixounos esta. A parroquia dos Vilares é a parroquia dos trapeiros. Todos andan coa romana, gañanche moitos diñeiros. Véndame os trapos, señor, teñolle boa romana, eille pagar ben o quilo se me vende a súa lana. O vello puxo as lentes por saber se tiña o quilo. El pisou polo trapeiro, quedou o vello fodido. Che ven, che vi, che dos, che de, che a, che quin, che da, che de, che e, che di, che cion, che de, che do, che tra, che pei, che ro, che de, che da, che on, che ra, che de. Isto quería decir en lenguaxe de Josefa do Cambio, que inventou un idioma propio para ela e as súas fillas e netas, o che de, como dicía ela. Pois isto que eu dixen quería decir benvidos á quinta edición do Trapeiro de Honra nos Vilares, no idioma che de que inventou Josefa Cabado. A Asociación Galega de Soños, con esta iniciativa, pretende poner en valor as cousas pequenas. As persoas da nosa parroquia que, coa súa humildade, teñen o verdadeiro valor de tirar da vida para diante e darle inmensidade á nosa existencia. Raúl Río, veciño dos Vilares, que eleximos para o premio deste ano 2018, representa a esa xente do rural que tivo que coller o camiño da emigración e que levou sempre consigo a parroquia e o país no seu corazón. De Raúl non vou decir nada porque temos xa aquí os seus amigos que nos conta que ademais o queren moito e que xa van a decir todas as cousas máis importantes que se poden decir, non? Simplemente eu, como vilarega, decirvos que para mí o importante de Raúl é presentalo como veciño dos Vilares, neto da tía Felipa das Mourelas, muller que axudou a nacer a moita xente da parroquia da Contorna, era unha parteira que axudaba daquelas mulleres que non iban aos hospitales e parían nas casas. Entonces, decir que eres o neto da tía Felipa nos Vilares ten pois un valor engadido, non? Porque a tía Felipa foi unha muller moi querida e moi coñecida e que axudaba, pois que incluso moitas mulleres, pois gracias a ela, pois a muller a salvou da morte e axudou a nacer aos seus fillos, que é a coisa máis bonita que unha muller pode facer. E tamén é un neto de Gregorio do Peroleiro, o canteiro de Novas, que arrancou as pedras do Monte de Viso para erguer a Escola Habanera dos Vilares. Unha escola, que axudou a que moita xente pudera, estudiar e salir un pouco para diante. Entonces, con ese pedigrí que ten Raúl, evidentemente, claro, tienes a decir moitas cousas bonitas dele, porque Raúl herdou probablemente dos seus avós esa humildade e ese saber facer que tiñan tamén eles. E, nada máis, dar as gracias á señora alcaldesa que está hoxe aquí, que nos acompaña e que creo que nos quere, decir algo así para arrancar o acto. Sí, Regina, contamos que algo sempre... Pois, entonces... Pois boa tarde, agora que coincido con Pastora, de que da gusto por estar
de persoas importantes, e chea de persoas importantes do mundo da cultura, pero tamén con xente que non é do mundo da cultura, que é xente da pé, e que forma parte do mundo actual e que ten tanto valor como calquera, pois que non vos quero saber, pero como calquera dos intelectuales que estáis aquí. Entonces, é un día feliz, eu comentaba un pouco que veio dunha festa gastronómica, como era a festa da Berza Rexada de Labrada, e a verdad é que se ali comemos moi ben, pois aquí nos vamos a sentir felices porque vamos a alimentar o espírito cultural. Por lo tanto, os meus parabéns a Reina dos Sonhos por esta iniciativa que nos dixen moitas veces que me parecía moi interesante e que está potenciando algo que sin ter ese valor que pensamos que teñen as cousas grandes, creo que as pequenas teñen máis importancia ainda. Recordar os tropeiros dos vilares é moi importante. E, bueno, non me quero estudiar tampouco, porque os montores da protagonista de nada, que non teño ningún mérito, pero sí que me parece estupendo, non veixo ahora mismo, non? Sí. Está aquí. Está aquí. Vaya, ¿dónde la está Raúl? E quero decir, iba a decir precisamente, é que para mí Raúl é esa persona que sempre leva unha cámara a mar, colgada. Quero decir tamén que parabéns, porque se dá conta, é moi verdade de que te mereces o ser trapeiro de Ourense. Si todos os que estuveron antes se merecían, solamente o mérito máis que sobrado. Pero quero decir, ademais, que eu estou segura de que anos futuros, séculos futuros, vais a recordar toda a historia actual de Guitiriz, da cámara que procede da cámara de Raúl Río. Por lo tanto, tens moito mérito, Raúl, non perdas ese traballo e aproveita este premio de traballo de honra pensando que é o mellor premio que podías recibir na tua vida. Que o disfrutes, que o disfrutemos todos e que moitos anos teñamos os tropeiros de honra. non podría ser sin música. Entonces, hoxe acompáñanos dous Manolos, Manolo de Bemantes e Manolo de Asados. Manolo de Asados, que naceu en Asado Rianxo, pero que, bueno, agora podíamos decir que tamén é un pouco Manolo de Lanzón, non? No acordeón. E Manolo de Bemantes e de Miño, que, bueno, que sempre colabora con nós e que dentro de nada igual a mellor hasta temos dificultades para que nos veñan, se siguen así participando con tantas actuacións, a ver se anima a xente e os contratos para outros actos. Bueno, deixemos con eles.
xa coa quinta edición do Premio Trapeiro de Honra, que, como sabedes, non podía ser de outra maneira, iniciouse no 2014, e tampouco podía ser outro premiado naquela ocasión que é Xosé María Díaz Castro a título póstumo. Aquel premio dámoslo a Xermolos como depositario un pouco do legado de Díaz Castro, de man de Alfonso Plano, e a raíz dai fomos dando unha serie de premios sempre con un criterio que era que esa xente da parroquia que traballou incansablemente e que moitas veces non sale na prensa, non sale nos periódicos, non sale en ningún lado, pero que son fundamentales, como decía Felipe o outro día, para abrir camiños a outra xente, pois ese é un pouco o criterio que seguimos agora de escoller os premiados, así o fixemos despois, que tampouco é fácil chegar, igual que chegou o Festival de Pardiñas a casi 40 anos como evento, sendo o máis antigo dos eventos musicales e culturales que hai en Galicia, ininterrumpidamente, pois tamén llevemos como non aquela romería da Brega da Chaira que cumplía 25 anos o ano seguinte. E demosle un músico a Pepe de Cristo, simbolizando tamén aqueles músicos que andaban polas corredorias e levando os instrumentos en carros ou ao lombo para alegrar aqueles tempos tan duros da posguerra, da guerra, que non había outra diversión máis que aquela festiña parroquial, que non nada semellaba ás festas que hai agora cos trailers, cos despliegues técnicos que hai. E demosle como non a unha muller que eu creo que era simbolizaba perfectamente esas mulleres do rural que tanto traballaron, moitas veces viudas da emigración e outras veces viudas das desgracias, de que criaron fillos, criaron netos, traballaron, como era a Asunción dos Ares. E como non íbamos a ter en conta a emigración, que tamén ten castigado a este país, pero ten sacado adiante, pero ademais non podía haber outro mellor para escoller ese simbolismo da emigración que a Raúl de Brito, porque non é un emigrante máis, non é un emigrante calquera. Hai emigrantes que marchan, sempre levan o país no corazón, pero que ele non lle chegaba con eso. Eso, por suposto, se dá por sentado. Senón que, ademais, levado no corazón, levou o país ali, levou xente, levou a cultura, levou, esa especie de irmanamento, de irmandade do país, do propio concello e da parroquia, con tantos actos que ali se fixeron. Levou escritores, levou poetas, presidiu incluso a asociación aquela Rosalía de Castro, pero, bueno, todo isto seguramente se falará máis adiante. E esa labor, pois, ao final eu creo que ya hai que reconocer. E ya hai que reconocer desde a propia parroquia. Moitas veces a xente nas propias parroquias é nos últimos sitios onde se lle reconoce os seus méritos, eso que falan moitas veces de que o rollo de non facer patria, no sitio onde é. Pois aquí o que pretendemos é que sí, se faga patria, que se teña honra de ser de onde se é e sentirse orgulloso dos de un. Aquí, porque é os milagres e o que nos toca, pero en todo o país. E, por suposto, Raúl é un exemplo casi ideal para simbolizar todo isto. E ten moitos amigos ao largo da súa vida e tantas cousas, e moitos deles que foronse facendo tamén a través de outra figura que é imprescindible en Guipirí, na Terra Chá e, por suposto, nos milagres, que é Díaz Castro. E Díaz Castro creou tamén esas sinerxias con moita xente. Un deles é Xulio Xiz, que ademais vai intervir ahora mesmo de primeiro, que depois está en outro acto, xente moi activa, que ten moitas cousas que facer e que teñan un amigo en común. E ese amigo deu pé a que se xeneraran moitas cousas e moitas cousas moi conocidas. Eu ainda, cando vexo ese famoso documental que lle fixera Raúl, eu creo que de alguna maneira iso é algo insuperable, do bonito que é escoitar a Díaz Castro e a voz increíble que ten Xulio Xiz, que tamén todos conhecemos, así que se fai o favor que suba aquí a decir unas palabras. Boa tarde, moitas gracias. Síntese verdadeiramente na casa nun sitio como este e con xente como a vos e con todas as referencias que fixo Antón Doriza.
En primeiro lugar, eu quero lervos unha adhesión, porque hoxe non tiña impresora, e tuve que anotalo de xeito que non sei se o entenderían, pero que mandoume un correo urxente Mini, de aquilo que tiña que decir algo. Entón, no nome de Mini, digo, dille o amigo da Cámara sempre aberta, alerta, que me sumo a este recoñecemento que a tribu de nós lle fai, por ser como é, polo pé aquí e o outro alá, armonizando povos, polo sorriso e a afabilidade, pola loita de atrás para diante, pola de sempre. Sinto moito non poder estar por mor dos espigos postos a última hora que non me deixan por un par de días viaxar. Parabéns e unha forte aperta xunto co meu recoñecemento privado. Mini para Raúl Rego. E eu facendo as notas para hoxe deu-me por pensar, porque resulta que o himno galego fala de Raúl. Falamos de Raúl cando cantamos os voces xenerosos a nosa voz entenden e con arroubo atenden o noso rouco son. Os vos e xenerosos. Moitos se ten xogado verbalmente con este concepto. Moitas veces se ten dito en vano. Moitas veces se ten referido a xente que non o merecía. Pero vos sabedes, e eu sei, que o noso himno fala de Raúl. Porque do mesmo xeito que cando falamos dos santos, os santos os que lles temos devoción son os que andan entre nós e fan pequenas cousas cotiáns a favor dos demais. Os voces xenerosos son, en primeiro lugar, coa súa familia, logo cos seus amigos, co seu povo, coa súa terra, sempre sin darse importancia, con naturalidade, sin pedir nada a cambio nunca, mesmo sen pensar que son útiles a unha terra e a unha xente. Raúl é deses, dos vos e xenerosos cotiáns, de a pé, de axudar sin facerse notar, de ser útil para todos os que o precisan, de empregar os seus talentos a prol de todos. Por iso estamos aquí, arredor del e de Gloria, a súa dona, porque non se pode ser bo e xeneroso se non se ten ao lado unha boa e xenerosa que comprende, axuda, soporta, comparte. Por iso estamos aquí os seus amigos, porque ademais de que o himno fale de Raúl, tamén falamos nós. E aínda que non falemos, ollamos, escoitamos, sintonizamos, agradecemos a presencia útil desta dupla que sempre está, sempre están, sempre contamos con eles, sempre acompañan e apoian. Eu souben dos trapeiros dos Vilares de Parga, supoño que no mesmo momento en que aprendín a andar, porque miña mãe, que nacera e pasara a mocidade á beira do Monte Caxado, nas Pontes, no Freixo, das Pontes de García Rodríguez, entón un país lorexano, falábame dos trapeiros dos Vilares. E na miña nenén vilalbesa, sin saber que os Vilares estaban case á beira de miña casa, aprendín que os trapeiros vilaregos ían polos montes do Freixo cada inverno ganando a vida en tempos difíciles para todos. E ved aquí que parodiando os vellos roqueiros ou roqueiro, os vellos trapeiros nunca morren, porque deles quedou semente. E nos Vilares a lembranza dos heróis daquele esforzado oficio crea vida, reforza a memoria, prestixia a unha xente que revive en toda a parroquia, e os trapeiros son xe unha institución viva que mira arredor de sí e escolle os exemplos máis sobranceiros de dignidade, de entrega e de vida, e fai nos trapeiros de honra que é a distinción máis cordial de corazón que pode entregar. Eu que teño que marchar enseguida e pido disculpas por eso, eu non sei se ao final ides cantar o himno.
ese canto patriótico que fala de Raúl, que fala dos Raúles que polo mundo andan, que afortunadamente hai vendeles. O que si sei é que con actos como este, con honras como esta a Raúl e Gloria, honrando aos bos e xenerosos que están entre nós, contribuímos a que sexa verdade o que di o himno e que despertará do seu soño este fogar de Breogán. Por Raúl e Gloria. convertindo nunha especialista dos dibuixos en vivo e en directo, non? Pero bueno, un aplauso para ela. Bueno, falábamos antes desa conexión, non, que houve sempre a través de Díaz Castro, que tuvo unha grande amistade. E outro día na radio que escoitaba decir a Raúl que estaba un pouco apenado porque tocou 20 e pico de fotos máis aí atrás que non deron chegado para aquel 2014, non? Que foi unha mágoa que non as atopara antes para poder formar parte, non, de tantas cousas que fixeron de Díaz Castro. Pero, bueno, en calquera caso, o importante é que apareceran, non? Falando, pois eso, desa conexión con Díaz Castro, que aquí hai moita xente interconectada con Raúl a través da figura do poeta, pois agora a ver se Alfonso tamén, que era tamén moi amigo del, pois nos quere aquí decir unhas palabras, non? Ainda que dice que non lle gusta subir ao púlpito cando non vai misar, que para hoxe unha excepción. Fai hoxe unha semana, e como dixen no pasamento, era
prodixiosa que coa súa maxia escolleu morrer na festa da Pascua. Eu adiviño iso, porque realmente vivía a tope as raíces que tiña aquí tamén nos vilares, e sempre dicía que os de San Salvador, donde rematamos ela e eu, que éramos parentes dos dos vilares. E demostrabache casa por casa como hai raíces comuns. Bueno, e morreu na festa da Pascua. E vimos ali de Santa Cruz tamén de lembrar a unha señora, por certo trae os saúdos de María Campo, que estaba ali, que non pode vir ora ata aquí. Ben, as iglesias son un espazo, como dicíamos hoxe pola mañá, para celebrar o que é a vida. O Deus no que creemos é o Deus da vida. E a vida é a nosa fala, e a vida é a nosa música, e a vida é buscar a beleza. Ese é o Deus no que creemos, non? Por eso están as iglesias, non? Ben, está tamén a xenerosidade de Raúl, tamén é gloria, porque non sei diferenciar un pouco o que a través de Raúl nos une aos povos de Euskal Herria e aquí a Galicia. Tuve a fortuna de convivir con eles na súa casa, o seu fillo e a súa nora que andan por aí, convivir na súa casa moitas veces, pois coñecendo aquel país e sobre todo por actividades culturais. Ali fomos falar de Manuel María, de Díaz Castro e para min aqueles centros galegos, aquelas asociacións con altibaixos, é verdade, pois lembranos continuamente o que é o noso país. Eu non vexo aí crebas. Dese xeito, foi gran amigo de Manuel María, o que coñeceu cando Manuel María veio botar o pregón do Festival de Pardiñas, foi gran amigo de Díaz Castro. Digo que coñeceu a Díaz Castro cando Manuel María veio botar o pregón do Festival de Pardiñas. Foi moi amigo de Neira Vila, de Felipe Senén, de Mire, de Xulio, de algúns que estamos aquí e de moitos máis. E ali atopamos sempre a súa casa. Sin dúbida que algún dos que estades aquí tamén dormichedes aí, no mesmo... Sí, Felipe. Vale. Entón, temos ali na casa de Raúl e de Gloria pois un fogar, pero non só un fogar para o máis elemental, xantar, dormir, acougar, senón para darnos a coñecer o millor de Euskal Herria. Non é extraño que organizáramos a través del, por exemplo, unha homenaxe a Gabriel Aresti nun festival de Pardiñas, onde estaba tamén Felipe Lembro, Francisco Carballo, Manuel María, a dona de Aresti, etc. Coñece, é amigo e gracias a él fixáronse traduccións da nosa literatura a varios traductores de Manuel María, de Novoneira, de Díaz Castro, etc. O sea que é un enlace entre os dous povos, as dúas culturas e as dúas... E aquí que decir, gracias a Deus, porque eu sei que son culto falando, non vou estar á altura do que Raúl merece, pero, por exemplo, un detalle de Antonte, e iso pasa moitas veces, veo o Instituto de Ribadeo aquí ao Vilariño. Casi todos os xoves, entre o Nadal e o verán, veñen centros de ensino a coñecer os lugares, os espazos de Díaz Castro, colexios e centros de toda Galicia. Este xoves veo de Ribadeo, pasamos por aí polo Busto que fixo Raúl e demos unha explicación. Antes estivera o Instituto de Foz na Casa das Palabras, pois tamén tivemos que dar unha explicación do gusto que hai ali na Casa das Palabras sobre Díaz Castro.
Sempre aproveitamos a falar tamén dos canteiros da Terra Chá. Hoxe tamén estamos homenaxeando nesta faciana da arte que transmite Raúl. Ten un mérito tremendo, pero xa falará alguén de que aquel mozo de 19 anos que marchou para a Euskal como a moitos emigrantes, seguise unindo fiel a raíces, porque outros marcharon para ali e non lles molaba decir que eran da aldea galega. El, pola contra, sempre estivo orgulloso e seguiu unindo, xa digo, cultura, sendo obreiro o seu traballo, o seu esforzo, a súa imaginación, a súa fala. É realmente unha ponte entre Euskal Herria e a nosa Galiza. E iso, pois, penso que aquí nos Vilares, pois, hai que celebrarlo porque foi sempre unha comunidade, unha parroquia con moita emigración para ben non só da súa familia, senón un pouco de todo o país. Pero tamén é certo, antes facía unha referencia a Alfonso, que foi terra de canteiros. Hai datos de que os anos 40, entre os anos 40 e 50, o 90% dos canteiros de Guitiriz eran canteiros dos Vilares. É certo tamén que hasta o ano 45, me parece que era, o Concello de Guitiriz non se chamaba Guitiriz, entón relacionaban todo co nome de Trasparga e Parga. Entón, todo o que decían os trapeiros de Parga, en realidad eran os trapeiros dos Vilares, ou as trapeiras, que tamén había, trapeiras coñecidas, famosas. Bueno, por iso digo que tamén era terra de canteiros. Vos e Xeneroso, que fala o himno que mencionou antes Xulio Xiz, pois son non só Raúl, sino que Dios los cría e eles se xuntan, e os amigos de Raúl pois tamén son xente boa e xenerosa. Outro deles é Xaquín de Roca, que vai vir agora aquí a decirnos aquí unas palabriñas, que ademais é de ser unha gran persona, unha persona admirable, non só no personal, sino tamén na labor que fai, na labor social, pois ten para a pena agradecerlle a súa presencia. Bueno, boa tarde. Tinha unhas gafas para ver, te arreglaron o coche, vou-me arreglar. A Raúl Río
Trapeiro Maior 2018. Ai, querido trapeiro de honores e de honra, se eu te contase. Teño unhas lembranzas e memoria deses rapsodos que se movían polo mundo inteiro en tempos de pobreza e miseria. Cantas alegrías teñen levado sabendo escoitar, contando cousas, levando e traendo os aires saudosos aventureiros nunha vida que tanto necesitaba de azos e ánimos. Eles, sabendo valorar o que xa non valía, ian deixando a cambio por troco algo tan sinxelo como agullas de diversos usos que aquelas xentes non tiñan nin tampouco cartos para mercalas. E solucionaban vida, e sementaban vida e facían rir. Eran grandes contadores e creadores de fábulas e mesmo andrómenas que logo eran citados durante moito tempo. Cando estiven nas montañas do Valadouro, o saberme das terras de Parga, entre Valadouro e Mondoñedo, aquí está a man do Requeixo de Estelo, e eu estaba ali cerca, nas Oiras en Figueiras, pois eran grandes contadores e creadores de fábulas que tiño, agora volvo ao fin. Cando estive nas montañas do Valadouro, o saber das terras de Parga, foron eles que me abriron as portas das casas, porque coñecían a este trapeiro ou a aquel outro. Foron os meus valedores, porque os trapeiros, nós temos moi claro, eran maioritariamente dos vilares, pero traspasadas as fronteiras das nosas bisbarras todos eran de Parga, no decir popular. Por iso eu lles son devedor, porque gracias á súa bonomía, a mí ao menos se me cortas por asociación en sitios por donde andei e a moita honra. Nunca deixei de recoñecerme neles, ao contrario, sentíme querido e honrado. Eu tamén son de familia sinxela e de necesitadas. Por iso quero agradecer en ti o que non tive unha oportunidade de facer con esas persoas concretas que non coñecín ou mesmo nunca tive unha oportunidade de falar con elas. Non esquezamos a nosa historia e sintamos moi honrados coa nosa boa xente. Parabéns, meu camarada. Xa teño outro vínculo máis de afectividade contigo e síntome ben honrado. Hai moitas historias e testemunhos pequenos, como o meu, que se non se recollen perdense. E non podemos perder nada do noso. É emocionante encontrarse hoxe con graduados universitarios e grandes profesionais nas diversas artes e oficios que gracias a estes industriais por el camiño foron promotores de novas xeracións situadas no máis avanzado da vida de hoxe. A responsabilidade chegar en riba, recoller a vida de toda unha historia, parte dela coñecida. Outra xa terás de loitar para xuntarnos e facermos tertulias onde cada un poña esa pequena peciña ou tesela que cada un coñece para facernos entre todos ese mosaico maravilloso. Ti, que soubeches a tempo facer ese busto do poeta Díaz Castro, terías que facer este outro busto literario, histórico, anecdótico, poético, etc. Parabéns, meu amigo. Raúl Río, eu de ti aprendí algo moi importante e maravilloso que quero salientar hoxe aquí. O teu nome de dereita á esquerda di oír fluar, que é como debe lerse o sentido da vida, como de xeito magistral de luz a lúa nos ensina ben querida labradesa Luz Campello no inventario do prohibido. Sempre ás avesas, ao contrario. E dice ela, pero eu non vou casar, mamá, despois dun poema precioso en que a mamá te enseñaba a facer pan para ser muller. De ben. Ou cando ela canta a radical independencia femenina e que ven excelentemente ben acaído ao caso que estamos a celebrar, a dignidade dunha xente que deben exercer unhas mulleres, por veces con moito sofrimento e mesmo con abusos. Dice a poeta que eu teña alma de trapeira non te autoriza a tratarme como un trapo, porque eu ballo. E coa miña alma fago e desfago, esténdoa e vido do revés. Coa miña alma exorcizo todos os medos, incluso aqueles que nos desposúen cando se respiran demasiado tempo. Por iso che pido que me desaprehendas para xuntos minguar as fendas de vento, como a unha débeda a
a sanar e xuntos medrar unha talla máis. Graciñas, Luz. A vocación do trapeiro foi sempre sair adiante na vida con dignidade persoal, familiar e social. Raúl Río, do Ir Luar. Ti representas de forma eximia todos esos valores. O luar non é a lúa, é o resplandor, a clareira da lúa, o lueiro que leva consigo fantasmas e mesmo ciclos fecundadores. Pois eu aprendín de ti a oír o luar, iso é un grado. E iso xa é para a enciclopedia de grado superior. Teño varias meditacións escritas sobre estas meditacións que ti me motivaxes, pero iso xa é para outra xeira. Querido trapeiro maior, grazas por todo. Nos días de tristura, nas noites de esperanza, como cantaría a miña, botareime fora, e como profetizou Xosé María Díaz Castro, quero morrer nunha tarde de pinos, sin mirar o martelo dun recuerdo no sangue, e caer a modiño na sombra, como a lúa enterra as súas formas tras das chamas. Pero esa lúa, no de valo, deixou detrás de si esa inmensa morada que guiou tantas veces os nosos trapeiros polo mundo adiante, cheiños de soños e morriñas, de cantaros e contos de fadas por eles vividas e intentadas. Eu contigo aprendín na miña vida a oír luar, e ben que cho agradezo. Graciñas, meu ben. Gracias, Raúl. Graciñas a todos vós. E teño, se me permitides, para un pequeno poema sobre distintas épocas. O trapeiro de honra dos 38 por Raúl Río, isto está publicado xa bastante tempo. Ei, en verso libre. Ei, compañeiro, graciña, Raúl, ti sempre aí, presente, en pé de loita e de combate, contigo a esperanza do futuro. As masas transformanse grazas ao fermento que colle el todo nun puño pechado pequeno. Lembro ben desde neno, moi neno. Vaille pedir prestado o fermento a tía Manuela que nós estamos en ele. Cando volvía polo camiño, entre as ganas de comer, que a fame era moita, e a curiosidade, metía na boca un belisco daquela cousa, e aquela cousa que mal sabía. Pero era capaz de transformar unha artesa de masa que superaba en miles o seu volume. En 2 ou 3 horas despois da amasada, aquilo estaba moi medrado e con calor, había vida. E daba unha fornada de pan para unha familia de 10 ou 12 panceiros, para 8 ou 12 días, e incluso para parceiros naqueles anos de fame, porque había que ser solidarios e cumprían as parcerías, xa que todos íamos no mesmo carro. Raúl, non canses, e esa cousa, un fermento transformador. Se os trapeiros, uns poucos, levaron os milares a paga polo mundo con moita honra, e eu son testemunha directo por velos en terras de Moñedo e Bardouro, Viveiro, etc. Como os decía, todos nós faremos o mismo coa fala e coa cultura. Unha agulla que deixaban aquí, onde daba ali un espelliño acolá, etc. Sempre tecendo ganduxos ou ilváns, non dan porque non damos puntadas sin filo. E dimo corazón que algún día venceremos nós. Que maravilla lerte e escoitarte, pero ainda máis terte de amigo, contigo non nada esperanza. Saúdos os teus, xa que en Campo Freire nos deixa aquí para nós. Thank
outro día falaba con unha persona e díxome que falei do tema do Vilariño, e falome do Vilariño, pero claro, non era o Vilariño dos Vilares, era o Vilariño do Burillo, non importa, non? Todo é moi próximo, e ademais ten moito que ver. E decíame que lle dera clase a unha persona que está aquí presente, que ademais é moi amiga de Raúl, que é Carrillo, non? Que anda por ali sentado, non? E ese era un mero que é mestre de moitas cousas, non? Mestre do que somos mestres, pero que ademais de, xa digo, de temas de poesía, como non de música, que non conoce a Mero e a mí, que non puido vir hoxe, xa dicedes que mandou aí unha excusa, non? Porque está malo aí das muelas e a boca. Entonces, bueno, ahora queríamos, porque sabemos ademais da amistade que os une e da admiración tamén que ten Raúl por Mero e por Mini, pues que viñera aquí a decir unhas palabrinhas. Polo que me toca de músico, eu debo felicitar os músicos que normalmente quedan esquecidos de calquer evento, tocan agora no fondo, e ainda que seña a casa, esta é un dios agora deles. Raúl Río, hoxe comprácenos moito a celebración a que nos convocades, pero hai varios motivos, non é un só. Un é o de estar xuntos, precisamente, aquí na súa terra e facerse tamén con el partícipe deste agasallo. Sí, hai algo de reconfortante e de satisfacción cando teñen consideracións de calquera tipo e é posible chegar a ese encontro feliz, neste caso, no que Raúl é recoñecido. Pero hai outro, moito máis importante, que é o de estar, de algún xeito, coa súa presencia nas nosas vidas. Ás veces o custo da amizade é caro, non sempre vai costa baixo. Cando falamos de amigos e amigas e que botan moito tempo fora, como neste caso, tal é a empatía que pode xurdir entre dúas persoas que mesmo un pensa que está facendo apoloxía dele cando falan de vida. Mesmo pode parecer que se está botando un farol de amizade. Pois non, eu quedei sorprendido tamén da beleza, como diría Díaz Castro, cando viñen a estas terras. O meu primeiro destino como mestre foi no Vilariño do Buriz. Ali botei un ano e pico. Ali fixen de todo, hasta chegar a ser ama de cría. Cheguei, como pode decir Carrillo, con unha guitarra, e canteilles cancións na clase, e conteilles contos, e queimamos mapas que xa non valían para nada, porque tiñamos moito frío, e non había onde mexar, e fixemos un nariz. Claro, son tempos. Certamente somos moito do que fomos. Somos tamén unha prolongación da terra. Somos produto da xenética e das circunstancias que nos foron envolvendo e determinando. Pero tamén somos moito do que cultivamos. Este é o caso. Ideas, relación, honestidade, perdoade que así me exprese, a humildade das persoas, que é unha característica que non se ve. E que é unha desas características dun trazo espectacular da xente. Por iso, porque non se ve. É certo, dentro desas características a máis poderosamente rechamante é esa atención que teñen os humildes de estar con tan pouca presencia e con ningún alboroto. É o caso de Raúl. Cando non se deixa, porque fai fotos dos demais, incluso manda fotos dos demais, e buscas a Raúl e Raúl non aparece, porque está facendo as fotos, claro. Pasoulle, eu teño un amigo, xa moi maior, Santiago Gustavo Valencia, os que tuvemos a honra de coñecelo, era outro, sempre estaba detrás da máquina. Eu fixe un artigo e busquei fotos dele para poñer de lembranza dele, non aparecía ninguna, porque Gustavo Santiago Valencia non estaba nas fotos, era o que facía, e non había fotos dele. Mirade, poucas relacións humanas son tan importantes e espertan tantos pensamentos e consideracións
que de outro xeito non se producirían. Esa é a amizade. Posiblemente sexa a relación máis importante entre as persoas, incluso máis, din algúns, que o propio amor. O que pasa é que o certo é que se pode comprender como unha forma de amor o da amizade, así o decía Aristóteles, afirmaba que dous amigos comparten dous corpos, pero a mesma alma. Incluso entraba en consideracións de 4 tipos de amizades. Unha primeira amizade era a da distancia curta. Son amigos de todos os días. De ser trapeiros, porque se tratan incluso eses amigos como trapos. E non pasa nada. O trapo se... Son decentes, son oportunos, son necesarios, son os mellores amigos. Poucos hai, caben nos dedos dunha manga. Nun segundo círculo de amizade están 10, as dúas mans, máis específicos e de certa actividade, daquelas cousas que ao mellor facemos de vez en cando. Nun terceiro círculo están algo así como 30, que son os amigos que habitan sempre na memoria, que non están, moitas veces, pero que botamos en falta, que sabemos que están aí para cando fixeran falta. E hai un cuarto círculo de amigos que xa suben do centenar e que andan no noso arredor comunicándonos. A amizade é unha experiencia vital, emocional e non intelectual. Pasa por riba das miudanzas do saber, que moitas veces son pequenas parcialidades. As amigas e os amigos merecen o noso tempo e noso deles, por riba de outras actividades e disculpas que moitas veces se poñen teimudas xa no hábito de andar a vida. Chega con poñer unha disculpa para privarse dese encontro feliz, pero tamén chega dar unha razón para estar nese encontro feliz. Hoxe celebramos a un amigo e a un bo amigo, a Raúl Río, que sempre está detrás desa cámara potenciando os demais, desendar novas da súa propia presenza en resultados gratificados que despois nos envía e que son as fotos. Sei del que nos coñecemos desde hai tempo. Múltiples actividades que fixemos, a loita de moitos días. Potenciar a conciencia de nación. Potenciar a conciencia de nación. Mirade que cousa. Ter o orgullo de ser de donde nacimos. De orgullo no medio de tanto esperpento, ademais. Tanto esperpento que contrarí o que moitas veces moita xente di e repite hasta a saciedade, intentando inculcar a nós o desleixo do propio. Tamén sei del por mor da amizade co seu veciño Díaz Castro, por Manuel María, por Anxo Lamas, por moitos e moitas. Os comuns amigos, sei que a conciencia da patria e nación en Euskadi. Nesa conciencia de recuperar o dereito de ser quen somos. É dos que loitan, non é dos que son en palabras. Está e xa unha actitude de dinamizar culturalmente os soños que merecemos. É un traballador, un obreiro da humanidade, un constructor de esperanzas. Sei que xubilou tamén no 2010, pero de nada che valeu, porque sei a pé de guerra como debe ser. Ele é máis gloria, que sempre xuntos e presentes nos actos de xermolos da Irmandade Manuel María de calquera asociación cultural que resiste. Quixo nos levar ao grupo a Kenya, a Euskadi, pero non foi posible. Sei que sufriu este revés tanto como eu, que tamén contaba. Quedara a palabrar a actuación, pero puido comprobar unha vez máis, que sucede, que non eran políticos para cumprir palabras dadas. Sucedeu como tiña que suceder. Desde entón, vémonos con moita máis frecuencia e cada encontro resulta unha festa
das miñas dores. Cando eu fago, cando sei das deles, tamén me sinto dorido, de que viñeron e están connosco. Gracias e louvanzas para os dous, para a Gloria máis para Raúl, referentes da xenerosidade anónima e humilde. Non hai moito foi distinguido coa navalla de Manuel María e agora ídelo facer trapeiro de honra desde a Asociación Lareira dos Soños, do que foi socio fundador. E claro que sí, ninguén mellor que ele. Ninguén mellor que ele para personificar e rendir culto e homenaxe á figura dos emigrantes de antes, de agora e de sempre. Pero, sobre todo, aqueles que ergueron ainda na distancia o nome de Galiza en dignidade. Emigrantes daqui que tiveron que marchar a vila, en outros casos a Lugo, a Coruña, a Ferrol, outros a Euskadi, outros a Lemnar, a Ultramar. Un caso, hai fillos da emigración tamén, que xa nin naceron aquí, pero que nós consideramos vilaregos, un máis, como é o caso de Man Castro, que procede dunha especie de Toscana dentro dos vilares que é os Manchás. É unha paisaxe privilexiada e que, bueno, nos gustaría tamén, dada a intensidade das relacións que houve desde 2014 hasta agora, e das moitas veces que coincidimos, e do moito cariño que le temos, pois que teña aquí tamén a honrar a Raúl das súas palabras. Boas tardes, Raúl, querido aliado, Lareira de Soños, Pastora Antón Pastora, amigos, compañeiros de palabra, amigos e amigas. Hónrame que nestas terras tan preñadas de lirismo, de talento creativo e de tan boa xente, a miña modesta presenza vai asociada, entre outros motivos quizais, á excelsa figura do poeta Xosé María Díaz Castro. O curmán poeta que, como xa recordei noutra ocasión, que me disculpen os que me volven a escoitar, meu pai, cando nos vía de nota baixa nos estudos, sempre nos dicía que tiñamos que mirarnos ao seu espello, ao espello do poeta, por ser un home erudito,
por ser un extraordinario, digo, traductor dunha gran talla intelectual, unha gran persoa e un gran humilde no aspecto humano. Sen dúbida, meu pai poñía o seu listón moi alto. Para depois, a título particular, como membro da rama mancharenga dos Castro, un saúdo fraternal a todas e todos cantos acudistedes aquí para agasallar e aplaudir ao trapeiro de honra 2018 Raúl Rey. Unha fermosa maneira de facer amigos e amigas é aquela que xurde como resultado dun encontro de persoas no amplo e suxerente eido da cultura. Así foi como coñecín a Raúl hai uns anos, poucos anos, a raíz precisamente da solemnidade celebrada pola Real Academia Galega para entronizar ao noso Pepe do Vilariño no Olimpo das Letras Galegas. É por mor tamén do movimento poético que nace posteriormente, que hoxe coñecemos como nova poesía itírica. Cando eu pasaba por aquí, polas Reixas, camiño de visitar a miña familia, a rama dos Tomé, que arrancan aquí en Lea, que está aí ao lado, siguen polo Buriz, terminan por Labrada, por Sinde. Cando eu pasaba por aquí, sempre pensaba, vía o gusto de Isidro Díaz Castro, e decía para os meus adentros, quen me dera coñecer ao artista, ao escultor que modulou a faciana do parente Monte. E mira por onde semella que os planetas alineáronse comigo para favorecer este feliz encontro co noso trapeiro de honra. Non obstante, sinto moito non ter, mellor dito, o privilexio desa proximidade que permite afondar no perfil do homenaxeado. El vive no País Vasco, eu en Ferrol, e confluímos de vez en cando nas actividades que se despregan nos Vilares ou Miteriz, promovidas pola NPG, ou Lareira de Soños, por Xermolos e Alfonso, ou pola propia alcaldesa Regina desde o Concello. Circunstancias que, por ser esporádicas, limitan a posibilidade de acopiar datos para facer un retrato idóneo que non será nunca como aquel que está facendo aquela rapaza que vai viver. Pero penso que as claves básicas da personalidade de Raúl que as ten no aspecto humano percibo como outro gran humilde, un home que vai pola vida facendo cousas pero sin aspaventos, xa se dixo aquí, xa nos vamos a repetir seguramente, que xa nos estamos a repetir, sen grandes alaracas, unha erva pequenachiña, que diría o poeta. Ademais do seu talento artístico, aí queda probado nese gusto, entre outras obras, do poeta Díaz Castro. Percibo tamén, porque o leo, porque o sigo polas redes sociais, que é un home de compromiso, dos que se entregan sen agardar nada a cambio, de xeito incondicional. Un compromiso neste caso co noso país galego, coa nosa terra, coa nosa fala, coa nosa cultura e tradicións. Teño que salientar que Raúl e máis eu temos unha arista común que o veríades todos esta mesma tarde aquí, a de fotografiar todo o que se nos poña por diante, dito sexa este último tirando da hipérbole. Raúl sabe ben que construir un arquivo gráfico contribúe a acreditar para o futuro o valor social, documental e histórico do feito cultural. Ademais da carga informativa que a fotografía, mesmo o recurso audiovisual, conllevan se pensamos na proxección mediática. Parabéns aos organizadores polo gran acerto, parabéns a Raúl, desexo que disfrutes a tope deste título honorífico e que sexa por moitos anos. Nós seguiremos aplaudíndote e gozando da túa amizade. Remato, xa fixen
alusión ao poema Esmeralda antes e remato con ele. Amigo Raúl, o universo vilarego, o universo galego sería máis pequeno sen ti. Grazas. Raúl é un home comprometido en moitas facetas. Outra faceta é a político-ideolóxica. Estimados amigos, finalmente non vou poder ir o día 7, unha mágoa, porque terei un compromiso de representación do grupo parlamentario en Bruxelas, en Panamá, nunha asamblea paritaria, e como son a única que vou, tócame defender emendas e non chego precisamente hasta finais dese día 7, a na Miranza. Nós, desde a asociación, consideramos vilaregos non só os nacidos nos vilares, o primeiro que non naceu aquí foi meu, non? Nací en Ferga, decía outro día Raúl na radio, referíndose a Rilke, non que a patria é a infancia, non? Entonces todos temos varias patrias, non? A veces unha é a infancia, lóxicamente, onde se nace, pero depois un vai collendo cariño a outras patrias, como eu lle collín cariño a esta parroquia, non? Bueno, e a nós nos gusta decir que hai vilaregos que, sin nacer aquí, os consideramos tan vilaregos polo compromiso e pola querencia que teñen pola parroquia como os propios vilaregos, como máis aínda que moitos vilaregos, e como é o caso de Armando Requeixo, que o ten suficientemente demostrado, tanto polo que lle dedica a Díaz Castro, como sempre que ten que participar en calquer cousa donde pode, se lle chama, que moitas veces, que sabemos que somos uns pesados, a Guipiriz e os vilares, non? Así que vamos a escoitarlle aquí as súas palabras, que sempre é un placer. Boa tarde a todas e todos. Eu vou prácticamente limitarme á tabla
capítulo de congratulacións e agradecementos. Primeiro porque somos moitos que xa tomamos a palabra e non convén que nos tentamos demais. E segundo porque, ademais, me vexo en franca desavantaxe porque vexo que as miñas amigas e amigos, os meus compañeros que me precederon contando ben na palabra, valen por dous, non? Porque muller ou home preparado vale por dous, e trouxeron un papelillo que ler. E eu, como vedes, veño pois a corpo, a peito, e seguramente non poderei dicir as fermosuras que eles sí que dixeron. Quero comezar, por suposto, dando as grazas aos amigos dos Vilares Alegre dos Soños por terme convidado para poder decir un cariño hoxe á persoa do protagonista deste evento, que é o amigo Raúl Río. Pero eles tamén merecen, por suposto, todo o noso agradecemento, porque sen iniciativas como esta, sen o traballo, o tesón, a dedicación de moito tempo, moitos días e moita ilusión que les poñen as cousas, pois non teríamos a felicidade de vernos hoxe todas e todos aquí xuntos nesta xuntanza que tamén presiden, non? Temos aquí a Paz, a Paz Veres, que é a nosa matre familias, a nosa mestra impecable de ceremonias, e ao incansable, inesgotable Antón de Guizán, que creo que gañou tamén a pulso o título de argalleiro benfeitor do condado de Traspalga. Por suposto, a canda eles, estes músicos, tamén o dixo moi ben, hai un anaquiño mero, estes músicos que nos acompañan, non? E que nos amenizan e nos fan máis fermosa ainda esta reunión da que todos participamos. Para mí é unha delicia estar aquí con persoas que admiro, con persoas as que ben quero, non? Pois da parte, digamos, pois do mundo da escrita e do mundo das artes, porque este é un fabuloso novo banquete de Conxo. Aquí hai traballadores das artes, traballadores da palabra, traballadores do intelecto, se quero dicir así, pero tamén hai, e isto é verdadeiramente feliz, verdadeiramente fermoso, traballadores da terra, traballadores da vida, que é a grande das artes, non? E damos aquí a man para algo que procede, para algo que nos pide o corazón, que é, pois, felicitar e dar todos os parabéns, parabenizar o amigo Raúl. Para mí Raúl é o home iceberg. Eu souben primeiro dese curtiño do iceberg, Raúl Río, pois hai xa un certo tempo, hai un cuarto de século. Un día, inopinadamente, li un artigo que recordaba os 25 anos da publicación de Limbos, polo ano 86, e descubrí que non asinaba era un tal Raúl Río, do que eu non tiña noticia daquela, é un artigo que li a primeiros dos 90. Quedei, bueno, pois, moi ben impresionado, non só pola sapiencia da análise que ali facía da persoa do poeta Díaz Castro, de Pepe do Vilariño, senón por a devoción, a paixón coa que falaba daquel poeta que ali descubrí era das súas terras. E díxame a mí mesmo que algún día pois tería que saber máis daquel home e tal vez cadrar con ele. Foron pasando os anos, resumo, e fun descubrindo máis textos de Raúl Río e quedei convencido de que era un ensaísta, un moi bo ensaísta, un escritor que non coñecía e sempre, bueno, pois que podía estar alerta para descubrir novos textos seus. Pero teño que dicir que o gran corazón do iceberg pois chegou a min precisamente, como tamén dicía moi ben o amigo Man, por mor desa felicísima excusa que foi a dedicatoria de das Letras Galegas, que nos fixo coñecernos en persoa. E aí foi onde me decatei, xa tiña algunhas pistas previas, ese gusto fantástico que hai ben pretiño de aquí, de que o que eu sabía de Raúl era un pouco, a pesar de que xa era moito, ao que el valía, non? E hoxe non teño ninguna dúbida de que Raúl é un orgullo para todos os vilaregos. E por iso creo que merece perfectamente e sobradamente este galardón que hoxe lle outorgar de
trapeiro maior, non? Esta é unha terra que leva a honra pois ser o berce desa estirpe, non? Que é a dos trapeiros, que ademais está perfectamente cantada e referenciada xa para sempre pois na nosa máis alta cultura, na voz de poetas como, por exemplo, Aquilino Iglesias Abadiño, que tamén era grande amigo destas terras e das xentes destas terras. Estamos rodeados da fermosura desta igrexa, a xente que tamén falou e que tamén está a falar, a xente que ven de outros lugares e nos trae músicas e que tamén é de terras nobres. Estou pensando os amigos Manueles, en un deles que é de Asados, a terra de Manuel Antonio, non? Outro dos grandes poetas que tanto admiraba Pepe, que tanto admiraban outros, que tanto quixo e tamén coñeceu Raúl, no caso de Manuel María. Eu fui sabendo de todas estas cousas de Raúl aos poucos, e hoxe creo que teño un retrato, insisto tamén na idea de Man, non vai ser tan fermoso como a nosa compañeira, pero máis ou menos ignorante do que tiña en anos de Raúl, que é un home da Vinciana, porque Raúl é un gran ensaísta, como dixen, pero é tamén un gran dibuixante, é un gran escultor, é o que dirían hoxe os entendidos, un tecnólogo, non? E sobre todo é o camerama, por definición. Eu estou convencido de que vai quedar feliz cando pase Antón lle dea, bueno, pues, ese recoñecemento simbólico do trapeiro de honra, do trapeiro maior. Pero eu estou persuadido de que el o premio que en realidade desearía sería o de ter o don da bilocación e poder estar en dous sitios ao tempo, facendo fotos, que é a súa paixón, e atendendo ao que estamos dicindo as amigas e os amigos que non pode, non? Pero ele é así, se non fose así, non sería. Eu creo que para todos nós, no noso corazón, nos ollos da alma, vai sempre estar a noso carón Raúl coa súa cámara, que é a súa compañera. Unha das súas compañeras, porque a outra gran compañera é tamén Gloria, que tamén está aquí, e este premio é un premio para Raúl, pero tamén para Gloria, e tamén é para todas as vilaregas e os vilaregos e todas as amigas e os amigos que sentimos con toda a paixón que Raúl merece este día de festa e que nós queremos vivilo con él e acompañalo e felicitalo. E nada máis, porque xa me estendi moito. Moitas grazas. Casi todas as persoas que fixeron aquí uso da palabra pois relacionaron, como é evidente, a Raúl con Díaz Castro, pero tamén tuvo moitísimas vinculacións con Manuel María. A súa vez, Manuel María e Díaz Castro é como si fora todo unha especie de laberinto que vai dar sempre ao mismo sitio, non? Son eses espazos comuns de persoas, non? Que se interrelacionan a través da cultura, o que falar casi todos os discursos que se deron aquí se podrían ter fundido nun único discurso. Bueno, nos queda xa a parte final do acto, sin ánimo tampouco de menospreciar a ningún dos anteriores, deixamos para o final a unha persona que sei que ademais ten un cariño especial, só ten un cariño mutuo, pero moito cariño por moitas vivencias, a Raúl, que é Felipe Sena. Así que, por favor. Quen leva na súa frente unha estrela e leva no bico un cantar, sempre quedan moitas cousas que dicir. De Gloria, especialmente de Gloria e de Raúl, hai tanto que dicir. Eles vayan a donde vayan, veñan de donde veñan, sempre van e sempre veñan os vilares. E sempre levan ese universo da Galicia de onte, de hoxe e de sempre, a dos seus trapeiros, a dos malagatos, a dos arrieiros, a nosa millor universidade, na que nos forxamos, que é a dos camiños. E desa non se desprende nunca. Quizás sobren os intelectuales, quizás sobren os poetas, pero a xente que fai camiño para que os demais circulen, cousa que moitas veces os novos non entenden, pois esos son os que compren para que unha cultura este viva. E hoxe, máis que nunca,
Cando tanto esperpento se fai da nosa terra, o encender a televisión e esas burlas que se ven de tonechos, cantareiras de ardegullo, o que fai falta é dignificar ese Espírito Santo da terra que nos trae aquí. A forza da terra afunda reiteiras e trae-nos a un lugar onde conviven os espíritus de antes cos de agora, cos de sempre. Hasta o espírito vasco está aquí nos dous amigos Manuel, que parece que hasta ten o chisto que é a traveseira e o acordeón, e o Manolo aí que a súa chapela tamén ben posta, porque esa unión entre Euskadi e Galiza non é unha unión nova. Si Raúl e Gloria a fixeron ali por eses camiños de Santurchi, de Baracaldo, de Bilbao, nos Altos Fornos, antes que eles tamén houve outros, e moi vinculados á Iglesia, xesuítas que se formaron en Camposancos, na Guarda, con mestres galegos, que eran os irmãos Arana, os creadores da Universidade de Deusto e de canto significa o nacionalismo vasco. Eso non se perde nunca. E Raúl, ali nos Altos Fornos, vinculando os sindicatos vascos, fixo unha labor inmensa, trasladándose a Galicia digna, precisamente, de intelectuales que facían camino, que iban no seu chancai, durante todo o día, e ali na estación de Bilbao eran recibidos por Raúl e Gloria, facendo subir aquela casiña que tiña lá empoleirada cerca do Monte Serantes, que miraba todo Santurchi, e non somente se ofrecían o seu cuarto, poñían a roupa nova na cama e pagaban o que che costaba o sangai dos seus cartiños que sacaban, e non quedaba aí a cousa. Quizá os momentos máis bonitos que pasei eu que a miña muller fora de Bilbao levando un celeste para ti. Por donde pasara Díaz Castro, o seu namorado Díaz Castro, que non lo fixo ver a todos, cando na universidade non se fixo ver para nada. Foi Raúl Río, foi Alfonso Blanco Torrado, rescataron cando estaba totalmente esquecido nesa universidade popular que foi Pardiñas. Levaron a ver o Cristo galego, que está en Baracaldo, que é o Cristo da Sorei, ali esquecido, redescubrido de novo, cando a Sorei pasaba temporadas ali, igual que Cabanillas, todo ese mundo, e sobre todo imbricando aos galegos a facer cultura de Galicia con dignidade. A Manuel María, que tamén agradeceu enormemente a Raúl ese bello vencello que viña de antes con Euskadi, e servidor, que é compadre de Manuel María, pois neste momento, como ponte que ven de Manuel María a todos os que estades aquí, quero de facer chegar a Raúl e a Gloria que quería con profunda amizade a Raúl, a ese Raúl que ten as súas poesías ocultas, que efectivamente é un ensayista e un gran escritor, e é indudablemente no país de Chillida, de Oteiza, é tamén un gran escultor. Ofreceume nunha ocasión unha esculturiña que tiña unha estrela enredada entre laberintos e entre ramas, que case é un logotipo precisamente da emigración, da loita pola vida en contra da vida. O que nos trae aquí é precisamente ese espírito a un lugar de fe, a un lugar de esperanza, para dar fe do bo e generoso que se dixo aquí é Raúl e Gloria, educando tamén a seu fillo, que íbamos ver con unha alegría tan grande xogar ao fútbol en Baracaldo, con esa dignidade dos galegos, dos vos galegos, que ceden todo.
E iso, pois, indudablemente, son páxinas que non se contan nas historias universitarias. E é ese espírito, esa forza da terra que afunda raíces a que nos trae aquí, igual que a luz levanta os xermolos, tamén a estreliña que levamos dentro, indudablemente fará que recordemos sempre a Raúl, a Gloria e con ela todos os emigrantes silenciados, porque algún día virá a luz e esa alma de gloria en que de novo se escriba esa historia de tantos emigrantes que se formaron na Universidade da Terra, e país que abriu camiños, que abriu encrucilladas, que celebrou Via Crucis, de que te celebran un día de Ramos, de que logo ven o que te traiciona, de que logo ven un que se lava as maus, de que logo ven unha muñeriña que che lava a cara de un Irineo, e ao final, nese calvario, queda solo co amigo e ca túa nai, pero ven unha Pascua florida que tamén nos trae hoxe aquí, pois cheo de esperanza. Hoxe este templo casi se semella a unha colexiata daquelas de Santurce ou de Trinxerpe, donde hai tantos galegos que precisamente están esperando que se lle reconozca esa profunda identidade do que eles son, que son galegos, porque perderon a súa identidade moitas veces no mundo, de nin ser dali, nin ser daqui, o gran drama de migración. Raúl, Gloria, mentras viva, está moi no meu corazón. Nas 5 edicións que levamos, comenzamos, somos unha asociación humilde, moi modesta, entregando un cuadriño, non? Onde se facía referencia ao trapeiro de obra. Pero decidimos, dar un pasino máis, ir mellorando as cousas na medida que podemos cada ano e encargarle a unha artista que se chama Vicky Rivadulla, que nos diseñara un trofeíño, non? Unha peciña para levar para casa. As pezas que fai Vicky son pezas sin moldes, son todas únicas e feitas a man, é un pouco o mérito que teñen, e que se leven un pequeno agasallo para casa. Premiamos a dúas institucións, primeiramente, como decía ao principio do acto, un pouco como herdeira dese legado, depositaria dese legado, que era Xermolos, e outra a Romería da Pedra da Chave. Pero vamos a dar esta peza tamén con efectos retroactivos
premiados do 2016, un era Pepe de Cristo, xa dixen que era un músico vocacionado, porque daquela non había conservatorios nin escolas de música, tiña que ir a aprender a tocar o clarinete, o saxofón, hasta a Costa do Sal, moitas veces andando, non? Bueno, aí se ve realmente a pasión, non, que tiña que ter pola profesión, aquel home naqueles tempos que duro que era, non? De andar polos caminos. E outra, pois claro, que decir, o ano pasado, a única pega que tivemos foi que naquel trapeiro de honra tan fermoso que se fixo na Casa Alameda de Guitiriz, pois faltou homenaxeada por unha cuestión de enfermidade, non? Porque era un maior, tiña pasado os 100 anos, non? Que era Asunción dos Ares, e que Asunción simbolizaba perfectamente con esa idade todos os traballiños que se pasaron nese século e ao mesmo tempo que toda a evolución, non? Que foi pasando o rural, tamén as melloras, non? Que se foron producindo ano tras ano. Por desgracia, pois, tamén finou este ano, pero, bueno, queda na lembranza, non, de todos, e queda tamén como un símbolo, non, dos vilares. Así que vamos a proceder agora, primeiro, a entregarlle este detalle ás familias destes dous primeiros premiados, e deixamos, como non, a Raúl e a súa familia para o final. E como de Pepe de Cristos, que vai maior tamén e está enfermo, pois creo que non debe haber nadie por aí, pero sí que vemos a Maruchi, que llevamos a encargar a ela, que non o sabía, que o faga chegar, cando poda, entonces que veña a recibir aquí o detalle. Bueno, e agora a familia Belén, que é a neta de Asunción dos Ares. Un aplauso tamén para Isabel, que vai a ver o retrato, poñelo aquí porque vexan todos, e que veñan Raúl e Gloria e os fillos tamén que veñan aquí, que les vamos a entregar para as obrigadas fotos. Señaló ao público para que vexa. E xa a figura do trapeiro.
están a facer de activistas como Alfonso, Antón e Pastora non poden presumir calquera concello ni calquera parroquia, e menos unha parroquia. Sei da certeza de que ninguén é profeta na súa terra, e tampouco eu penso selo, pero para mí non honor recibir este homenaxe entre tantos e queridos amigos, e máis que este reconocemento faise entre os veciños da parroquia onde viu nacer. Antes de nada, eu quixera lembrar un reconocemento aos que me precederon neste galardón, porque eu non creo que fixera abondo para merecerlo, nin para equipararme siquiera a eles. Eu non fixen esa obra poética que levou a variedade dialectal da nosa comarca á literatura universal. Impuxen a nosa parroquia e a bisbarra de Guidriz no mapa mundial, que fixo o noso vilarego máis universal, o meu amigo Xosé María Díaz Castro, que foi merecidamente acadou o primeiro trapeiro de honra. Tampouco fixen os méritos de Pepe de Cristos, que con moitos traballos, despois de facer as labores propias do campo, ia na bicicleta a aprender solfeo arano. E despois, cando agora as orquestas levan ata 5 camións, ele ia cos instrumentos ao lombo ou nun carro de vacas a amenizar as festas da parroquia do arredor, das parroquias do arredor, ou a sala de festas do Carboeiro. Nin sequera tiven a valentía e o mérito e a coraxe de Asunción dos Ares, que a pesar de quedar viúva e con fillos pequenos, sacounos adiante, ela só a base de tesón e traballo. Para todos eles, o meu reconocemento e admiración. Penso que viñamos a este mundo para vivir, pero tamén temos que deixar vivir aos demais. Herdamos unha terra e unha cultura que temos que deixar nas mellores condicións ás futuras generacións. Rainer Maria Rilke, que a que traduceu Díaz Castro, que lle tiña moita fe, dixo que a patria das persoas é a infancia. E outro poeta, o noso veciño portugués, Fernando Pessoa, escribiu que a patria é a lingua. Por iso eu penso que a infancia e a lingua son as dúas materias máis importantes para calquer persoa, e renegar do noso idioma e da nosa infancia é como cuspirlle a cara a leite que mamamos a todos os nosos antepasados. Os vilares foron para min o centro do universo, e a miña infancia tamén se brillou na telaraña deste verse que nunca se foi do meu recordo, como decía o noso poeta. Miña infancia embrillouse na telaraña do recordo. Recolla, dama. Aquí fun descubrindo o mundo. As cousas e a cultura que me rodearon foron conformando a miña personalidade. Foron deixando pegadas en min as persoas coas que conviví e as que me educaron. Por iso gardo un cariño especial á Escola Banera da Tronchada e ao meu primeiro e apreciado mestre don Andrés Pérez Carballeira. Todo iso foi-me formando como home, polo que estou orgulloso de haber nacido nesta parroquia de Trapeira e encima de ser fillo dunha trapeira das Mourelas. A primeira vaca que houve nas Mourelas veu cos cartos dos trapos e eu, que nunca quixen mamar a teta, a primeira leite que bebín foi da Linda, un agasallo de boda que le fixo a meu pai a súa madriña María Antonia de Rato. Cando eu era moi neno, quedoume grabada unha imaxe que xa contei moitas veces e que algún de vós igual xa me escritou. Era pola festa da Pascua e cando pasaban os músicos cara a iglesia para amenizar a misa, un deles reparou no San Miguel con unha balanza que había na furna que hai na fachada do campanario e dixo en voz alta aos seus compañeros: manda caralho, aquí até os santos teñen romana. Despois, cando no outono de 1979 emigrei a Euskal Herria, atopei un mundo e unha cultura diferente. Daquela había unha certa antipatía entre vascos e galegos. Como ben explica nos sonetos o gran poeta vasco, que foi amigo de Manuel María e de todos os galegos, Gabriel Aresti Segurola, que tamén se falou aquí. Polo que cumpría crear naquela terra algo parecido ao meu paraíso perdido, ese paraíso dos vilares.
que deixar aquí. Tender pontes e abrir camiños entre as dúas comunidades para rematar con aquela xenreira. E pensei que a arma máis poderosa e eficaz para facelo era a cultura. Vendo que case todos os centros galegos e casas de Galicia só dedicaban os seus esforzos ao folclore e á gastronomía, un fato de compañeiros e compañeiras entre os que estábamos tres deste municipio de Idriz, Anxo Xos Luís, Campos, que está por aí atrás, fundamos a Asociación Cultural Rosalía Castro e, en certo modo, conseguimos que algúns centros mudaran o rumbo e fixeran algunhas actividades verdadeiramente culturales. Estábamos ilusionados e, para alimentar o noso espírito e erguer a nosa autoestima, levábamos intelectuales galegos que para dar conferencias como Manuel María, Felipe Sené, que está aquí connosco tamén, Alfonso Blanco, que está connosco, Uxío Lagoneira, Luís Dieguez, Marcial Bondal, Francisco Carballo, Anselmo López Carreira, Francisco Rodríguez, Xosanas Pintor, o seu libro Ancoradouro, e o Mar Autor, o seu moleque famoso. Editábamos libros na colección Limbos de Poesía e revistas como As Morga, que distribuíamos gratuitamente en establecementos e centros galegos. Facíamos exposicións de cerámica e incluso tiñamos unha exposición permanente do libro galego. En maio de 1989 homenaxeamos a Díaz Castro, pero el, por mor da enfermidade, non se puido desplazar para recoller a placa que agora conserva xermolos na Casa das Palabras e que algún día, cando sexamos capaces de rehabilitala, pasará á casa de xente, á casa de todos nós, a súa casa do Vilariño, o seu verse do Vilariño. Pero todo isto non foi só unha obra miña, senón de todos aqueles compañeiros que soñábamos con unha Galicia próspera e rica toda de ser. Por iso, fai ben a Galería dos Soños ao querer homenaxear con este acto aos emigrantes e aos que non esqueceron as súas raíces e aos que quero compartir este galardón. Eu quería ver aquela terra como galego, polo que sempre exercín como tal e nunca perdín esa condición. Incluso daquela, cando moitos paisanos se avergonzaban de serlo e sentían un certo auto-odio, entendía que o mundo vese perfectamente mirando para fora desde unha pequena fiesta, pero nunca podremos ollarlo se miramos desde fora, por moi grande que sexa a fiesta, só veremos oscuridade. E por iso debemos respetar e amar as outras culturas sin esquecer nunca a nós. Compre ter as raíces ben afincadas na terra na que un nace e as paulas abertas aos 4 ventos para comunicarnos coa rica diversidade cultural desta casa común que é o noso planeta, como nos ensinou o gran escritor vilalbés Agustín Fernández Paz. Cumpría respectar a cultura vasca e darlle valor á nosa, para facerse respectar tamén polos vascos, pois se un non se respeta a si mismo, tampouco van a respectar os demais. Se non confiamos en nós mesmos, a quen lle imos inspirar confianza? E se non somos nós, nunca podremos ser outro distinto por moito que queiramos imitar. O único que podemos chegar é ser unha fotocopia, pero nunca seremos ninguén, porque unha fotocopia carece de valor. Non somos mellores nem peores que outros, pero somos diferentes. Temos unha cultura milenaria que nos regaron os nosos romanceiros e temos a obriga de preservala para formar parte dese concerto mundial de nacións e de povos que hai nesta aldea global. Sendo como somos, podemos contribuir a enriquecer o mundo e mirade se somos importantes, que sen nós o mundo sería moito máis pequeno e máis pobre. Para rematar, quixera verme retratado nos versos do noso poeta do Vilariño, nos que lembra de que estamos feitos e describe moi ben que tamén el levaba no corazón. Galiza en mí, meu Deus, pan que me deu, leite e centeo e sol e luz da aurora, longa rúa do mar, fogar da terra e esta cruz que nos mide de alta a baixo. Moitas grazas. E, bueno, decir que cando eu oín falar a estes que me precederon, decir tantas cousas e todo eso, se non dixera o meu nome, eu houbera dito, pero de quen caralho está falando isto?
agasallo que volvou a exilar tamén un cadro non, Raúl colle o xotallei, pero simplemente dixeronme que colle a Raúl, que son ahora a súa familia os propietarios do retrato de Isabel, que a alcaldesa ofrécese a enmarcar o retrato de Isabel. Pois, se acaso, xa falades de vos. É unha poesía tamén do Manuel María, un dibuixo de Felipe, é unha poesía do Manuel María. Viaxamos a Galicia, esta nosa nación, Rincullo a un, Rincullo a Manuel María, meu compadre, fíxome estes versos asinados por ele, doullos aquí a Gloria e a Raúl, e di así: viaxamos Galicia, esta nosa nación, rincullo a rincullo, rincón a rincón, viaxar e vivir. Viaxamos Galicia con sagrado fervor e todo o noso ser alampouse de amor. Viaxar e vivir, cunha sede fonda de beleza sin fin, viaxamos Europa de confín a confín. Viaxar e vivir, andar e viaxar, viaxar e andar, a percura dun soño de fermoso soñar. Viaxar e vivir, contemplamos a terra con ollada amorosa para que meden mellor a camelia e rosa. Viaxar e vivir, andamos o mundo e espacio tamén, se levamos de guía o Felipe Serén. Moitas grazas tamén a Felipe. Bueno, moitas grazas.
que vinieron a falar e os que asistiron, a todo o mundo que asistiu ao acto. Raúl xa estaba, pero está ainda máis presente na nosa cabeza e nos nosos corazóns. Nada, xa el xa o sabe tamén, ten todo o noso respeto, como non podía ser de outra maneira. E agora vamos ir a falar xa entre todos un plan informal aí ao correo, en Varos, aí en Vitiriz, pasar un rato agradable como este que pasamos hasta ahora aquí. Así que moitas